Que este 14 de novembro se tome de referencia a Larouco como que foi o punto cero do maior incendio de Galicia para falar de temas e con persoas tan interesantes e que saben tanto do acontecido e o que nos ven acontecendo durante estes anos, para Larouco é un enorme placer. Debíamos achegarnos á zona cero dos grandes lumes de Galicia neste verán dun xeito plural, científico, social e comunitario. E aquí estivemos un montón de xente moi interesada por coñecer a realidade desta cuestión e, sobre todo, aprender de cara a un futuro, estar máis preparados e máis concienciados como a comunidade. E isto só se consigue se esta aprendizaxe se fai dun xeito multidisciplinar. Nos mes pasado de agosto, a nosa comunidade viviu uns momentos moi duros, moi intensos, dos que agora nos temos que volver a levantar e traballar en pro de que isto non volva a ocurrir. Durante estas dúas mesas redondas tratamos de desgranar algúns dos aspectos máis importantes e máis preocupantes desta realidade que nos din que vai ir a máis. Entón, o noso obxectivo de hoxe é achegar ao Centro Interuniversitario Ecovás a nosa realidade, a nosa contorna, facer esta conexión entre sociedade, ciencia e investigación e universidade e achegar humildemente o noso coñecemento cara ás comunidades máis afectadas. Dou as gracias a Ecovás e á Universidade de Vigo por contar con nós e ternos de referencia, como así o somos, do punto cero deste gran incendio de Larouco.